Antes, cando se sabía, pero era de noite, porque de noite non iban saltar a corda, porque daquela non había escola pública, como é agora, nin había nada, mas que había uns homes por aí que se dedicaban nuns alpendres vellos, viñan dúas oriñas todas as noites, así que se despachaba un pouco, pois deixábamos e iban. Eu nunca fui, eu nunca na vida do mundo só non quero sentarme ao lado dun profesor, porque non puideron, foron os maiores, e despois os máis novos, pois non houve forma de poder ir, porque a vida poñíase un pouco dura e nada, e ademais, ainda 2 pesetas que cobraba o profesor por vir aquelas 2 horas de noite, ainda nas tiñan, que ao lo descanse. Entón, daquela, pois, as autonomías eran pobres, e todo era base de gas e candil, e todo aquilo era unha miseria. Pero, bueno, dentro daquelo, aquel profesor que viña, pois acercábase moi ben ao alumno, tiraba moito daquela aula que aprendía as 4 regras de cuentas, pois xa era rico, xa era listísimo, porque primeiramente líamos o silabario, le chamaban, ou lían, pois líase o libro segundo, despois líase o catón, despois líase a manuscrito, e despois líase a guía. A guía, bueno, a guía, pois había de la guía, daquela era un profesor. E o noso profesor aí de Pontoibo foi o padre do cura dos Chaos, Jesús, que chamaban. Ese moito veu poñer a escuela aquí a Pontoibo. Despois tamén iban á fábrica, aí onde está esa fábrica bella, esa turbina que era a que daba corriente eléctrica ás Pontes, pois aí tamén viña un señor das Pontes poñela, ao mellor iban 10 ou 12 que ao mellor querían irse para México ou para Cuba e non sabían unha letra, pois viñan cabo dese señor un mes ou así, e poñían a andar. Despois tamén así, iso foi ali polo ano 30, veu un señor a colar de Carracedo, que lle faltaba un brazo que lle levara unha bomba, e tamén veu a Pontoibo, estuvo aí 2 meses poñéndolles a escuela, cobraba un peso cada mes, e poñéndolles a escuela ali nunha casiña que estaba deshabitada, e despois, pois, foi indo así, despois un hermano meu tamén a puxo, despois outro señor que morou aquí en Pontoibo tamén a puxo, entón salían de noite, e polas 10 da noite, 2 horas todos os días. Entón salían, pero daquela non podían saltar a corda, pero despois o conto das escondidas, xogábase ao conto da pitaceja, de onde ves pitaceja veño do forno, e que me tras un pan e un bolo, e dasme dir, chégate por ele. Entón, pois, chegaba ao mellor que levaba pois un billizcón ou unha cousa así sin moito xeito, pero bueno, era o que había daquela. E despois ruedas tamén, as ruedas eran moi activas, xuntábanse daquela, puñense na mão, non é aira, pois a la rueda de pan e canela, xuntábanse así, e no medio había un corro grandísimo, e dicían, esa que está en el medio parece boba, pero para los chicos se pinta sola. E todos cantaban, vente a mis brazos, te adoraré, e eu para sempre tu amor seré. Xa empezaba a ver aquí un pouquinho de suavidade. E así, de saltar a corda, pois, saltábase moito os domingos, as cativas, a levantar unha lancha, unha jardinera vi. A levantar a lancha, unha jardinera vi, e a rezar las flores y al momento la elegí. Jardinera, que tú riegas en el jardín del amor, de las flores que tú riegas, dime cuál es la mejor. La mejor es la rosa que se viste de color, la mejor es la rosa, la mejor que se le antoja. Muchas gracias, jardinera, por el gusto que ha tenido, de todas las que hay en el corro, en ti solo he escogido. Entonces, yo bailaba un pedacinho con ela, e así, pois íbamos pasando no tempo, eu daquela podía ir, pero isto era xa pola tardeña aos domingos, que por semana non había tal brinqueta, non había nada, porque todo o mundo ao suyo, carretar auga, coller verdura, meter leña, arrancar palla para as vacas, e todo o mundo traballaba, porque non había esta holganza que hai agora non faz nada, claro, porque parece que todo o mundo é rico, pero daquela non podíamos, porque non había un duro, non había nada, porque os que valían a ibanse para Cuba, e os que quedaban, pois nada, non había onde ganar un peso. Aquí nas Pontes, ao mellor iban ao xornal
e dabanlles 2 pesetas aquela, porque o que os levaba era como os esclavos do faraón, non lles largaban de encima, porque eu recordo aquí un señor nas Pontes unha vez que facía obra, ele andaba por aí facendo unhas casas e iban para Pontoio buscar un carballo con os bois e tiña un criado, ese no Rego do Ancieiro lle chaman, que agora non está o poblado do Muíño, que aquí nas Pontes perdeuse toda a tradición, porque aquí había a Cruz de Mesías e frente ao cementerio, que aí chegaba o terreno de Pontoio, do outro lado había a Cruz de Xanxarrín, tampouco non hai, había o Rego do Ancieiro, todo iso desapareceu. Eu non sei que tiveron este pueblo das Pontes que toda a tradición bonita que tiña. Aquí había a cruz que lle chamaban a Cruz de Mesías, porque esta finca foi dos de Mesías, dos Silva, hoxe de Silva, non? Agora xa non sei, non sei de quen é. Pero antes, estes dueños destas fincas eran os de Mesías, e había unha cruz aí de madeira, e esa cruz chegaba o de Pontoio, daqui para baixo era do pueblo xa. Bueno, e non había nada, non quitaron. Entonces, pois aquel señor, o criado viña co carro, e meteuse nun furado que había nunha taquea que había no Rego do Angueiro, e coxiou, e o eu para ese señor meteu o criado con as cangallas, e levou a zorra, que daquilo non había, bueno, había carro de vacas, pero estes señores que carretaban moito tiñan unha zorra, e unha zorra chamabanlle, tiña 6 rodas, e era baixiña, tiña unhas no medio, 2 diante e 2 atrás, e era baixiña, e ali, pois, cargaba moito. E pois meteu o criado na cangalla do outro boi, e levou o carro a Pontoio para cargar carballos, e o boi pois volveu para a casa. Entón, a nosa vida era unha pena, era unha esclavitud, pero tiñamos moita cousa de bueno, que tiñamos moita amor ao que facíamos, e todo aquilo era unha gloria cando se arreglaban unha comida, como yo, se facían un pouco de bacalao ou qualquera cousa, tan contentos e alegres porque se facían treixós, porque se cando se facía o mel, porque todo sempre tiñamos novedades, éramos moi felices. A nosa vida era cantar, xuntábamos os domingos despois de saltar a corda, e iso, pois aprender cantares antigos que cantaban os nosos bisabuelos, xa cantares antigos que terán máis de 200 anos. Eu ainda me acordo de algún, e dos da Cora xa, ahora todos, eu, para isto, nunca se me olvidaron. Eu sei, cando estuve no servicio en Barcelona, pois, empezouse a rodar así algo do bon, no ano 40, e recordo aquelas cancións de Imperio Argentina, de Morena Clara, de Estrellita Castro, de Adelillo, bueno, alguna cousa bonita que empezou a flotar cando se terminou a guerra. Pero, bueno, do de antes. Entonces, pois, éramos moi felices. Viño a Carmen, non había con que ir a callar. Viña a festa de Marraxón, pois non teño un con que ir. Non tedes que levarme, pois, a callar, naide dicía nada. Catecismo, catecismo eu nunca fun. Eu aprendi o catecismo aos que iban, porque había ali algúns veciños que podían, porque o que tiña lugar de seu, o que tiña vacas de seu, e o que tiña agua, que lomite tiñan 5 pesos, pero en casas como era mi padre e mi madre que estaban en lugar allí, vacas postas, non tiña máis que necesidade, e aquilo que iba xuntando metían nun pan, que sin pan nunca nos deixaron pasar. Entonces, pois claro, viñan aqueles tempos de festas, íbamos de moi boa gana, pero non se podía ir, entonces quedábamos, non facíamos o que fan hoxe, pois que os meninos que chegou unha festa e non teñan que ir, que vanse ou tiranse no pantano, xa bodaban co pan. Bueno, eu deso non digo nada. Pero daquela non, había unha conformidade familiar, todo o mundo, se non había máis que caldo para a comida, pois naide dicía nada, sin pan nunca. Se non había leite, as vacas daquela non daban leite, como agora, que tiñan moita riba, non daban leite como dan agora. Moitas veces non había leite, máis que un pouquinho de pan e caldo, todo o mundo contento. E íbamos tirando, a mellor mulleres que tiñan 12, 13 fillos aquí, eu acordo dos matrimonios aquí, que unha tiña 13 fillos. Como faría esa señora para criar tanto neniño? Eu se teñen unha, non queren, bueno, os mundos veñen así, entonces o de antes non era unha necesidade, eu de hoxe, así mirando detenidamente, é un pouquinho lujoso demasiado. Eu creo que non sei se non habrá que volver un pouquinho para atrás e mirarse un pouco, porque os señales non son moi bons, é máis vale que non, Dios queira que haiba por lo menos paz. Entonces, pois mira usted que diversión tiñamos, música nada,
eu acordo cando empezaron a tocar aí nas Pontes uns músicos que houve aí cativos, e despois, pois nada, nas esqueiras, nas vías do Liño, que daquela, os novos agora xa non sabedes o que é o Liño. Bueno, as mulleres pois tascaban, fiaban, en fin, despois ao que se acababa aquela labor, pois un cordión, veña a bailar aí un pouco, ou se non cantar. Eu ainda me acordo unha vez que me levou meu pai, que foi buscar a miña mãe á tasqueira, e a señora que tascaran cantaba e aromaba con un candil, e cantou un cantar que, sabe Dios, eu creo que terá máis de 100 e pico de anos, máis, hombre. Entonces dicía, baile señorito, baile con la señorita, cuando no tiene dinero tiene la cara bonita. Un día de verano cogí una flor, era encarnada mi dulce amor, era encarnada la deshogué y al deshojarla me enamoré. E acórdome daquela señora como cantaba así animada unha por la porta, armando con un candil cativo de gas, e salían dali as mulleres encarnadas como galiñas ponedoras, porque comían caldo de leite, e leite con azúcar, ou senón con mel, e daquela, as mostras, pois, unha muller cando tiña 20 anos, pois, ainda miraba así por detrás da porta. Cando salía o ruedo, madre de Dios, facía un feixe. Entonces, agora, claro, os nezanos xa andan por aí parolando solas, e claro, as cousas cambian. Entón, quero dicir, que daquelas mozas, pois eran máis criadas, eran mulleres, iban a bailar con elas e tiñas que abrir no brazo todo, porque tiñan moita expansión. E hoxe todo o mundo é un pouquinho máis tipo Gilda, e, bueno, estará mellor así, digo eu. E entón, a nosa vida, pois, foi tirando así, e despois veo a guerra, e despois no 32 mal, no 34 mal, no 36 idem, empezou a haber tiros por aquí, a fusilamentos polo outro lado, en fin, unha tristeza, daquilo sí que era duro. As mulleres ao vestirse con saquiños de esparto, daquela había sacos de esparto, e había que vestirse con sacos de esparto, que non había, azúcar nada, aceite nada, había que se arreglar todo con todo o que había na casa. Xoguetes... Xoguetes... Porque non había, non? Que va, facías un tastarabás. Facías un tastarabás, chamaba. Que ese tastarabás levábase a semana, o sábado o domingo de Pascua. Porque daquela quedaba todo en tinieblas, ás oscuras. E todas levaban, tocaban o tastarabás naquele momento da resurrección, cando empezaban a tocar as campanas, porque antes a campana non tocaba desde viernes, desde jueves ás 12 hasta o domingo de resurrección, porque agora fan o sábado. Entonces eses tastarabás e todo iso, e algún rapaz, como quedaba todo en tinieblas, levaban agullas e picaban, e alfileres e picaban a que estaba polo lado. Pero o tastarabás facíase cun rabo, e facíase un engrane dentro. Entón, unha tabla tocaba naqueles engranes e facía trrr, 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 e iso chamaba un tastarabás. Despois tamén, como daquela bicicletas non había, pois facían unha carrelana de madeira, ou mellor unhas tablas postas encima así, e uns seixos de madeira, e entón os domingos as que deixaban libres, pois íbamos onde había un pendiente, que aquilo era como que montaba a cabalo da morte, porque freno non tiña. Ese era a nosa vida, a vida da juventud. O mellor, pois, despois daquela podías pescar, podías andar libremente, que non había falta de quitar licencia. Todos, o que podía algo, tiña unha carabina. E os domingos a pescar merlos e pejas, que daquelas sabodemos que había, agora non hai ningún, que eu non sei, e non sei onde vai a peja reburdar, non quedou la primera. Que manou aquí? Eses señores que son alcologistas, ou como eles chaman, porque non se dan conta destas cousas, porque botaron ardillas no canto da peja, e a ardilla comeu a incubación toda ao páxaro, hombre. Esa ardilla que anda nos pinos, esa come a incubación ás aves. Vin eu quitar aos corvos, mira que o corvo fai un nido alto, e vin eu baixar as ardillas polo pino abaixo, cos corvos novos na boca. Eu un día estaba eu segando na erva ali nun prado, e vi un merlo
encubando así nun salgueiro na beira, comerlo en Cuba moi ben na beira do rego, e así onde hai un retroncho vello, ali onde fai o niño. Estaba ali co forrón máis bonita, e dixen, mira que animal onde veo un cubar. O día seguinte había unhas gazapelladas de merlos e unha ardilla desvampallando no niño, e quitoulle todo, e pega a rebordar e sapou moi tarde, fai o nido moi tarde. E seguramente se conoce que ao facelo tarde, como non fai en escampado, esa faina nun carballo, na galla dun carballo. Esa ardilla, como lle tira tanto a idea sobre o carballo, pois eu parseme que esa é a que destrui a incubación dos páxaros. E tamén así nas terras, e iso eu non sei, porque hoxe botase moita insecticida, e non sei se lles influirá un pouquiño tamén. Despois, así para feito para pasar o tempo, facían unhas chanclas tamén que non habían. Entón puñían un pau, unha tabla así clavada, e iban poñendo cada vez. Entón un home parecía un xigante. Que ibas facer? O matrimonio ao mellor, pois o que podía algo, pois cando nacía unha criatura, un cesto, ali no cesto. E despois empezouse así a clavar unhas tablas como a quen fai un baño para unha res. Entón metíanos naquel entón puñían un pouco de desván para que cabalara un pouquinho. Eles estaban, en vez de botarlle debaixo un xargón, botaban unha presiña de palla, e logo é os máis o mismo. Eu hasta que tuve 16 anos dormín en palla, e como a min moitas casas, porque era o que tiñamos, porque íbamos xogar á casa dos doutros e subíamos para arriba porque a estabulación era libre, e entón víamos o dormitorio de cada cual. Todo o mundo tiña o mesmo colchón. O que pasa é que moitas veces a roupa facíana de liño, dese liño que se traballaba na casa, e facíana moi curta. Entón, onde dormíamos dous, cada un, cando a manta é curta, é como cando non chegou ao carto. Tiras e descubres un altar para tapar outro. Entón, un tiraba e outro tiraba, e un tiña que estar algo sempre destapado. Entón, con tanto renxir, pola mañá levantabaste, e como camiseta nada, calzoncillo tampouco, mas que todo o hábito de cima tira para o cuarto. E ao mellor, pois, como camiseta non había ni nada, pois, o lado que che tocaba de estar na palla, tiñas unhas marcas igual que se estuvera lo mal roxo. Pero non había novedade, e de moitas pernas torcidas daquela, porque moitos nenos criáronse porque uns vientres así, e barriga e pernas lá torcidas, porque, señor, tú crees que unha madre sin daquela que non comían, non se lles daba nada, mas que ao mellor mollaban unha cudiña de pan un pouco leite, cando empezaba así a chupar un pouquiño, e a mediodía, pois, ao mellor pisaban unhas pataquiñas daquelas do caldo para lle dar ao bebé, nada, aquilo era unha miseria, pero ibanse salindo, ibanse criando, pero medramas agora nun mes que medraban daquela nun ano. O que pasa que despois despois a larga, pois ibase reformando un pouco aquela cantidad mal formada que había, e despois salou muchísima, daquela non había. Calquera iba unha muller daquela a mirarse cando caía en estado, nin calquera muller iba a mirarse como tiña a criatura, porque agora e correr a cantar, daquela nada, daballe o mal de alumbrar no terreno, e escapaban para a casa e levábanse un pouco e pumba, cando os máis chegaban á casa, ao mellor xa había un pativo, e non había tal residencia. Home, tamén morrían de parto, ojo, que morrían de parto, pero sencillamente había por ali unha muller que se dedicaba un pouco, que parece que entendía un pouco, daballe o dolor de alumbrar a unha muller, viña aquela señora, nos diantes amañaba todo. Os 2-3 días xa aquela señora estaba no terreo igual que se non dirá a luz, eso. E así íbamos tirando, non había ningún privilegio mellor, porque daquela, como que digo eu, levabas 1 kilo de azúcar, xa non había blanco. Bueno, había algún blanco, chamabanlle terciado, era gordo como a barro, e levabas un pouco daquel para un día que había un catarro moi forte, e daquela non había dice, agua vai a garganta, pois vais buscar unhas pastillas, daquela nada, puñían os parchos de agua con sal, e papéis con sebo no peito, e fregas, daquela non había vispa porú, nin había nada, mas que todo
todo cousa da casa, todo cousa da casa. Yo, unha vez mi madre cruzou a min aquí o peito por diante e se me había deixar así e así e deixar unha raíña sin poñerlle, pero puxemo todo afeito e non houve respiro ningún. Despois levantouse uma tapa o coiro igualito que quen vira un freixón. E logo, pero o catarro ibase, o mellor doía a garganta e o que se daban unhas gárgaras con agua de sal, que calquera traía un limón, aí si, e puñerlle un pacho de agua salada, doía a cabeza, unhas cebolas no fondo dos pés, e si era a vida. E máis todo o mundo foi tirando para diante, que vías que había familias, como dix, numerosas, e sabe Dios, eu non sei como se foron criando ou como nos fomos criando. E entón, eu digo sempre que aquilo que non debe volver, aquilo falla que non volverá, que o mundo non debe perder o que ten adiantado. Eu creo que hai que tirar sempre para diante. Había o conto das escondidas, de covín de cován, de la vira van, adiviña tartamudo lo que tengo tras del culo. Pois sí, señor. Entonces, ao mellor ibas e ao mellor que levabas tamén, ao mellor tumbábanse dous así nun local como este e amarraban un saco pola punta, entonces atábanlle os ollos, entonces puñíanse deitados de espalda, entonces cos sacos erigíanse así e dice: mazaculo mi abuelo, dice: mácelo usted que eu non puedo. Blum! E o que lle caía o saco amarrado pola punta, hostia, e así botaban unha noite. De onde ves pita ceja? Do forno. Que me traz? Un pan e un bolo, dasme del, chégate por ele, xa me chegarei, pero a chegadura era fresca, e así pasábamos a noite. E adiviños tamén, adiviños muchísimo, e coplas, ao mellor había unhas mulleres que se ensinaban, e aquelas coplas, porque ao mellor pois empezabas por pouco, pero coa playa algunha que lle tendía, hostia, e cando che caía unha daquelas gordas ti tamén tiñas que ter unha, porque ao mellor che dicía unha chavala, dice: calla tú ojos de topo, narices de perro chato, can que te pinte la cara tela máis fea que un sapo. Entonces dicíalle: ti, muchachita como tú, teño a cuadra llena, con el culo para afuera para que non succione ella. Mellor, e iban a explicación tamén, oiga, que unha vez polo carnaval, onde van aqueles carnavales, que preciosos eran, aquelas mulleres vestidas con aquelas anáguas das vellas de algún día, con un vuelo grandísimo, adornadas con folla de loureiro romano e serpentina, que daquela non había outra cousa, e uns sombreiros de palla, aquilo sí que era precioso, e cantando, e ao mellor iba un rapaz, e máis unha rapaza, xa para explicarse polo camiño. Ao mellor, pois levaban unha lienda, pero o que pasa que, claro, o último, se había algún que picara, algún non lle aguantaba o xenio, e collía outro camiño. E despois íbamos por San Vicente, por Marraxón de Baixo, por Marraxón de Riba, e despois se terminaba a cometida, pois un baile ali nunha aira, toda a noite, botábanse xogas, ou mellor unha muller compraba unha caixa de figos, e chamaba un curdión, e toda a noite se manchembraban na aira, e ao mellor aqueles figos e vos vendendo por unha mota grande dabache 10, por 10 céntimos, dabache 10 figos, e vos, onde irán aqueles figos, mamaiña, que agora son así a todos queimados, non sei que lles botan, pero vai a figos que había daquele home, jugosos daba gloria, que ricos, acórdame que os teñen levado para a casa e a comelo, facían sangre de cocho, cocido, despois ben espremido, despois botaban unha pouquiña daqueles figos, unha pouca de almendra, la hostia que ben che sabe ese fígado, ese sangre de cocho cocido así, e ora moitas veces transe, aí por unha idea por aí, e non hai que nos coma, parcenzuela, eu non sei onde vai aquel figo, bueno, e entonces, pois toda a noite bailaban ali, e bailábamos, e todo o mundo con zocas, con zoguiñas semelles de lá, chaquetas de picote feito de lado vella,
e que maneira, e non é que daquela non houbera amor como hai agora, moito máis, ojo, o mellor había unha parexa, o que pasa que daquela fillaban todas e quedaban todas un fillo ao pé e non se casaban porque prenda debían ir. Unha vida non se podía formar así por así, entonces terminaban por cada un ir para a súa casa e ter un chaval ou aunque non tuveran, o mellor ele íbase para a Cuba ou iso, e a Rosa que da manta non había. E se o demais daquela, e os matrimonios eran moi firmes porque había matrimonios que morrían un polo outro, e hoxe tamén hai algo, pero eu creo que hoxe é máis así, máis pasaxeiro, non hai aquele amor profundo no mundo de hoxe, non hai aquele amor. Aquelas madres non choran tanto polos fillos como choraban aquelas, que non, mas vale que había algunha que Dios mío, Dios me vive aquí hoxe co mundo que está e cos accidentes e co mundo que estamos pasando, que houbera unha condolencia porque entonces unha madre morre ou un padre porque salen da casa e mentre non volven está un co corazón nun puño porque o mundo ben vemos como está, cousas que pasan a veces intencionadas, outras veces pola suerte de cada un ou porque, en fin, bueno, isto é unha pena, pero bueno, a tranquilidade era moito máis daquela que agora. Despois viña vindo así os días a grande e pois viñan ao mellor casa que de 5 ou 6 personas, pois non dicían moito, aquela iban para o monte, pero Dios mío, que habíamos facer, tiñamos que ir para o monte porque onde ganar unha peseta non había, a cavar e a coller para comer e dai pois nunca se saliu hasta que viñeron estes adelantos agora e veu a maquinaria e veu Dios ao mundo, porque agora hai que comer a barrera, mas o home non está tan esclavo, pero iso había que darlle máis valor do que se lle dá, dáselle moi pouco, iso había que darlle moito valor, dámoslle o valor os que pasamos por el, e os que nos tocou de vivir todos eses tempos atrasados e de miseria, pero eu como do que non vin nin pasei, eu non podo dicir nada, entón di moitas, a xente da hora, pero a xente da hora, home, que vai facer, a xente da hora, por exemplo, os outros novos, tocou-vos todo o bon, gracias ao Señor, e non tuveses falta de pasar esa esclavitud que pasamos os outros, e Deus queira que non chegue unha hora que a vosa descendencia ou ainda a miña, que eu tamén teño netos, pois que teña que volver a aqueles entonces porque é mal para todos. Si, hombre, si. Había un que dicía, muchacho que tanto sabes e que tanto sabes ler, muchacho que sabes tanto que tes tanta autografía, porque non me dis que a ave que non ten peito se cría, que aos vivos dá a salud e aos mortos a alegría. É a bella, porque foi o primeiro animal que xuntou cera para alumbrar ao Santísimo. Tamén hai este outro muchacho que sabes tanto e que tanto sabes ler. Cantos pelos ten un perro cando acaba de nacer? Cantos pelos ten un perro? Eu te lo diré sin duda. Tamén me vas decir cando sale el sol e se pone la luna. Entonces dicelle o outro, dice, pois o cantos pelos ten un perro, sabe o San Bartolomeu, cantos pelos ten un perro, todos os que Dios lle deu. Ese é moi bon. E eu soy la redonda del mundo e tengo sol e Sofía, el que lo sepa que calle, el que non lo sepa escriba. Pois ese é un adiviño. Sí, señor, ojos para diante, eso xa tedes oído moitas, e puntas para atrás, burros son teseiras, non adiviñarás. Pois son as teseiras, hombre, e redondece e criba. Tamén había outro, pero iso tómase, eu xo dicíamolo moitas veces, esa violonesa que causaba, porque dice, detrás dunha porta he visto hacer, dar de culo, sacar e meter, e dicía moitos, ai, mira, pois é amasar, señor. Unha muller que anda masa, pois ten que meter as mãos ali e tirar. Tamén había o do pote do caldo. Os potes do caldo algún día tiñan 3 pés, que eran de ferro. Entonces dicía, 3 pés per espís e un pés per o espuelo. Agárrate pola cintura e tiro todo o suelo. E levanto a saia e meto o ciruelo. Levanta a saia e quitar do testo e meter o ciruelo e a cuchara e pola cintura e agarralo polo aro. Entón é unha cousa natural.